Desde o BNG vimos reclamando, estamos levando ao Parlamento galego, ao Parlamento español e ao Parlamento europeo o problema grave que crea a nova regulación europea sobre as artes de pesca e que quere prohibir un arte que aquí se ven usando de forma tradicional e que é un arte sustentable, que é a arte do xeito. Non? Desde o BNG creemos que o goberno español debe traballar activamente para garantir a continuidade da arte do xeito, como digo, porque é un arte esencial para o mantenimento de algunha flota como é a flota da sardiña, pero ademais porque é un arte perfectamente sustentable en contra da opinión da Unión Europea. E o que demandamos da Xunta de Galicia é que no caso de que Bruselas ou Madrid non garantan a continuidade desta arte do xeito, que a Xunta de Galicia se acolla as competencias exclusivas en augas interiores, é dicir, nas rías, para regular e manter, polo tanto, o uso lexítimo e legal da arte do xeito da nosa flota. Non?